A ver, o tema do vídeo de hoxe non dá para moito e eu teño pouco tempo para gravala ademais. Así que imos intentar ir un pouco a saco e que isto sexa breve e conciso. Canto ten que durar un videoxogo? Eso non ten unha resposta correcta xa de base, pero digamos a dúbida que quero non sei, que me estou plantexando estos días, ou que non sei como de chamarlle, é un pouco que me gustan os xogos que duran 50 horas, pero cada día me sobra máis que duren 50 horas. Está me pasando con Tales of Berseria, é un xogo que me está gustando bastante, que os combates me parecen moi divertidos, a historia me parece suficientemente entretida, pero durará sobre 50 horas, levo dende xuño xogando, e como ademais, pois digamos que intento facer un vídeo ao mes sobre cada mes algo diferente, e teño que estudar e teño que facer outra serie de cousas, ao final levo dende xuño sin sacalo adiante, sin rematalo. Esos son 6 meses e todavía me queda un cacho de xogo. É bastante tempo. Entón, se vos gusta ir variando, se vos gusta que un xogo vos dure varios meses, pois perfecto. Non sei, nese sentido, pois sería un xogo ideal. Si vos gusta xogar un videoxogo para que vos conten unha historia, disfrutar da historia e logo pasar á seguinte, a ver, é un pouco o mesmo problema que hai o sea, este problema teño tamén cos libros e coas series. Que é millor unha serie que dura 10 temporadas e tes 100 horas de metraxe, ou unha serie que en 6 horas ou en 10 horas xa te viches todos os capítulos e se pecha a historia? Que é millor? Unha serie de 7 libros de mínimo 600 páxinas cada un, ou un libro de que en 300 páxinas che conta todo o que che ten que contar? Depende moito da persoa, pero eu cada vez son máis partidario dese libro de 300 páxinas que che conta unha historia autoconclusiva, desa serie de unha sola temporada que che conta solo o que che ten que contar e solo o que che quere contar, ou dese xogo que en 5 ou 10 horas xa viches a súa historia e xa o xogaches e xa pasas ao seguinte. E non sei, o sea, que me encantan os xogos máis longos, que me gusta eso, me gusta o JRPG. O JRPG normalmente das 30 horas non baixa, pero é que temos cousas que facer na nosa vida. Non sei, é complicado. Eu nos últimos meses vin como me era máis fácil pois xogar a xogos tipo, pois eu que sei, o Seasons After Fall, o Enslave. Rexoguei no hai pouco e remateino relativamente rápido, paseino moi ben, foi unha experiencia curta, foi unha experiencia non sei, bonita. Agora estou xogando a un xogo que se chama Minoria e me está parecendo bastante interesante, e teño a impresión de que vai rematar máis ou menos mentres todavía estou, pois bueno, interesado no tema, mentres todavía non se me fixo longo demais. Pero logo hai outros xogos que se alongan e se alongan e se alongan, e ademais o mellor alónganse con tonterías como e agora vamos a tal sitio a facer un recado para non sei quen, que ademais é obligatorio e estás enchendo horas simplemente con non sei, con cousas secundarias
que pois igual aportan os personaxes, pero tampouco aportan tanto a trama. Por seguir no exemplo de Tales of Berseria. Cos xogos tipo... Cos xogos competitivos o enfoque un pouco diferente, porque non sei, os xogos competitivos polo menos unha partida é unha cousa bastante illada no tempo, e logo pois eso, si solo o queres para pachanguear, para xogar unha partida de LOL cada X tempo cos colegas, vale, pois ben, pois tes esos días, esas horiñas, esos días que quedas, pois para xogar, e se non, pois é unha cousa que seguramente vas a soster no tempo, que ademais é, digamos, fácil de soster porque non tens que manter o fío da historia dunha partida para outra e durante varios meses, sino que o que tes que ir desenvolvendo uns hábitos de xogar un pouquiño un día, xogar outro pouco outro día, e ir practicando e ir millorando. Isto pasa en xogos de loita, pasa en xogos como os MOBA, como LOL, pasaría, por exemplo, tamén, supoño, no Age of Empires 2, e simplemente é o mesmo mecanismo que adestrar para un deporte. Pois hoxe sabes a correr un pouquiño, maña outro pouquiño, así, e pouco a pouco cada vez vas correndo máis, ou vas correndo máis rápido, ou máis tempo, ou se é peso, pois vas levantando máis peso, e forma parte, digamos, dunha planificación que se sostén no tempo, pero é que cando estamos falando dun xogo cun principio e cun final, aínda que sexa máis fácil escribir outro verso que poñer o punto de final, pois digamos que cada vez eu son máis partidario de que o bo, si é breve, pois millor. Pero bueno, isto non deixa de ser a miña opinión persoal. Eu invito-vos a que deixedes nos comentarios a vosa opinión persoal. Si vos preferides un xogo máis curtiño, que sexa unha experiencia, digamos, máis condensada no tempo e no espazo, ou si preferides, polo contrario, que sexa un xogo que vos dure meses e que teña 10 horas e horas de xogo para disfrutar, ou, se pola contra, pois preferides esa outra experiencia de xogar un xogo que non che requira manter un fío narrativo, pero que sí que podes desenvolver unha rutina de xogo e de mellora, como pode ser un xogo de loita, ou un MOBA, ou algo deste estilo, así un xogo máis competitivo. Eso, podedelo deixar nos comentarios aí abaixo, e bueno, gracias por chegar hasta aquí, espero que vos gustase o vídeo e vémonos no próximo mes.